Ola, son Samuel Carregal Díaz e hoy vou ler A Guerra dos Números. O 1 era un número moi pequeno. Ninguén lle facía caso. Sempre estaba só e sentía envexa dos demais, que tan superiores lle parecían. Un día, dun país afastado, chegou o rei Menos. Convertereite no número máis grande, díxolle a un. O rei deulle os planos para construir un arma terrible, o signo menos. Axiña todos os uns coñeceron o plan e traballaron en segredo construindo a nova arma. Cando os signos menos estiveron listos, os uns atacaron por sorpresa. O ataque dos uns foi tan rápido que os demais números apenas se puideron defender. O signo menos era unha arma poderosa que os exércitos foron reducidos en minutos. Os uns restaran tanto que cando o último exército foi vencido xa só quedaban ceros. O rei convocou a tropa e dixo: agora que sodes os máis grandes, pasaremos a segunda parte do plan. Ordenou que atasen os ceros con cadeas de ferro e anunciou: os números pequenos serán os nosos escravos. Os ceros tiveron que traballar sen acougo para construíren un gran palacio, tal e como desexaba a súa maxestade o rei Menos. Canso de tanto abuso, un cero rompeu as cadeas. Os uns quixeron castigalo, pero o cero quedou como estaba, porque xa era o número máis pequeno e o signo menos non lle afectou. Entón os uns comprenderon que as súas armas eran inútiles. Os ceros prisioneiros rebeláronse. Desarmaron os uns e destruíron as súas armas. Os números queremos vivir en paz, proclamaron e perdoaron o un, que, avergoñado, comprendeu o seu erro. O miserable rei Menos foi expulsado daquelas terras e tivo que ir remando ata o seu país. Os números volveron medrar en paz. Entón pasou algo inesperado. Da unión do 1 e o 0 naceu un novo número, maior que os demais. Puxéronlle do nome 10. E colorín colorado, este cuento rematou.